a que puse. Son de sus crápulas. Crápulas. Tres. Posteriormente, informe Ortico. En una convocatoria a las 9:30 de la mañana, los afectados en un cuarto de atrás. Os hay centros de afectados, las estimaciones más chudados en las suas legítimas y justas reivindicaciones. De perda, los preferentes en Nova Galicia Banco, el 43%, hay que sumarlo por 20% de la segunda. Aquí los únicos que expulsaron a representantes legítimos. Mayoría tiñamos o diñeiro das expropiacións que se fixeron no barrio para urbanizar. Por certo, pagáronos a 60 euros o metro cuadrado do terreo. Fomos expoliados antes dos nosos bens e despois, por si fora pouco, estafados pola banca. Señor alcalde, con sinceridade, parécelle que eu teño perfil de inversora, que me dedico a especulación. Non, verdade? Pois este é o perfil da maioría da xente que está afectada no meu barrio. Isto no diccionario chamase espolio. Os afectados chaman roubo e teñen identificado a aqueles que lles rouban. E eses son os que aproban decretos e leis, o Consello de Ministros e todos e cada un dos diputados, con nomes e apelidos, traidores aos galegos, traidores aos aforradores e incluso traidores, para máis inri, aos seus votantes, aos que lle prometeron, a eles sí, lle prometeron, solución e arbitraxe para todos. Non mintan máis. A arbitraxe resolveu o 15% das devolucións dos cartos secuestrados. Faltan máis de 60.000 familias sin recuperar os seus aforros. E de recibo que inste aos seus correligionarios da Xunta e de Madrid a que tomen as medidas, a que deroguen o decreto, a que non poñan en práctica os puntos da lei que nos obligan a ser inversores á forza. Non somos inversores, queremos a devolución dos aforros de todos e cada un dos euros ganados con traballos honrados. Os que teñen que pedir disculpas son vostedes, señores do PSOE e señores do Bloque. Non estivo vostede, señor Reyes, formando parte de Caixa Galicia como representante polo PSOE? Pregunto aí, se estuvo ou non estuvo. Non estuvo, de acordo. Bueno, pois xa lle diremos cando estuvo. Pero en calquer caso, se estivo, señor Reyes, a ver como defendeu alí os das preferentes e os das subordinadas. Mire, a Xunta de Galicia, presidido por don Alberto Núñez Feijó, foi a primeira comunidade autónoma que articulou un sistema de arbitraxe pioneiro nas comunidades autónomas e que foi o modelo seguido por outras comunidades autónomas neste momento. E de acordo con ese modelo de arbitraxe, se están alcanzando ahora precisamente hasta 500... un ritmo de 500 arbitraxes diarios, polo que esperamos que se poida resolver dunha vez por todas o problema de pequenos inversores.